que tal, señoras e señores? Moi boas noites, como sempre, damosles a benvida a unha nova edición de As Pontes. Hoxe este informativo semanal no que toca repasar estes últimos 7 días de actualidade pontesa. Comezamos con obras, porque o Concello ven de sacar a licitación do proxecto de derrubamento do Colexio de Pardo Bazán. Serán 400.000 euros os que neste caso se van destinar a estes traballos e que xa están en proceso de adxudicación. O Concello das Pontes destinará 400.205 euros ás tarefas de demolición do antigo Colexio Pardo Bazán. É que esta mesma semana se abría o prazo para a presentación de ofertas de empresas interesadas en facerse con este contrato. Trátase duns traballos imprescindibles para posteriormente ceder á Deputación da Coruña un solar seguro e plenamente preparado no que iniciar a construción da que será a primeira casa de acompañamento a persoas maiores, un proxecto pioneiro e que vai se sufragar neste caso con fondos do Goberno provincial. As labores de demolición van afectar as dúas edificacións que hai nesta parcela, a orixinal, situada na esquina da Pardo Bazán coa rúa Calderón de la Barca, e a ampliación de formigón armado en a que situaba o ximnasio. Iso sí, previamente, a empresa adxudicataria deberá revisar o corte de todos os suministros. Con respecto ao proceso de derrubamento, dividirase en 10 fases, dende a retirada de cubertas, carpinteirías e estruturas metálicas, ata o derrubo controlado do muro sur e da antiga vivenda adosada, pasando pola demolición específica do edificio, que se vai executar con técnicas combinadas manuais e mecánicas pola singularidade da súa estrutura. Posteriormente retiraránse tabiques e cerramentos, derrubaránse fachadas cara ao interior e iniciarase a demolición dos forxados. A intervención concluirá coa demolición da cimentación e dos pavimentos, o traslado dos residuos a xestores autorizados e a recuperación dos áridos. As actuacións afectarán puntualmente a mobilidade, xa que se van cortar as rúas Calderón de la Barca, Ramón e Cajal nas fases máis sensibles e restringirase o paso peonil de forma puntual. Unha vez finalizada a demolición, a parcela quedará avalada cun peche metálico. E outro contrato que esta mesma semana salía á licitación é o de mellora térmica e tamén lumínica e mellora da eficiencia enerxética do Polideportivo da Magdalena. Neste caso, haberá 150.000 euros para abordar estas melloras. O pabellón deportivo da Madalena vai ser obxecto dunha importante mellora e que o Concello destinará 149.911 euros ás labores de rehabilitación da fachada e a mellora tanto do sistema de iluminación como de xeración de auga quente sanitaria ou ACS, o que vai permitir mellorar a eficiencia enerxética destas instalacións e tamén o seu exterior. Van ser 3 meses de traballos nos que a empresa adxudicataria terá que limpar o muro do bloque para aislar térmicamente toda a fachada exterior do edificio e colocar novos paneis metálicos de aceiro galvanizado. A SEMADE tamén se retirarán as 12 luminarias actuais de vapor de mercurio para instalar novas luces LED con control de intensidade e acendido de 20.000 lúmenes de potencia e tamén se vai renovar o sistema de produción de ACS, que conta actualmente con 2 acumuladores térmicos eléctricos que van ser sustituídos por outro con bomba de calor e que permitirá reducir o consumo eléctrico destas instalacións. Finalmente, tamén se renovarán todas as baixantes de pluviais e canalóns que se vexan afectados polos traballos de rehabilitación da fachada e que pasarán a ser de aceiro prelacado. Esta semana tamén o Concello das Pontes se sumaba ás actividades en memoria do 25 de novembro, o Día Internacional da Loita contra a Violencia contra as Mulleres. Por suposto, en o Departamento Municipal de Benestar Social volvíase a dar lectura a un texto institucional diante da Casa do Concello, en o que nesta ocasión tanto veciños como veciñas, como integrantes da Corporación Municipal, contaron co respaldo dos nenos e nenas do Colexio de Santa María. Susana, Maritza, María Victoria, Pilar forman parte dese dramático listado que deixa atrás de sí a violencia de xénero no que vai de ano. Elas súmanse a outras 34 mulleres que nestes 11 meses perdían a vida a man das súas parellas ou exparellas, daquelas persoas que dicían que as querían. É que esta semana, máis que nunca, é preciso dar conta do necesario que é erradicar esta lacra social que non deixa de sumar vítimas. 1.333 dende que se teñen rexistros e que dan boa conta de que a violencia contra a muller polo mero feito de selo é un problema que segue a protagonizar a actualidade diaria, un problema estrutural que non entende de idades e no que hai que seguir a traballar para lograr erradicado de raíz. Precisamente, con motivo deste 25N, dende o Concello reclamábase unha vez máis que as administracións traballen unidas nun único sentido cunha única fin, rematar con esta lacra. Máis recursos para protexer as vítimas, novas medidas e políticas que axuden a sensibilizar a poboación de todas as idades e a colaboración e traballo nunha mesma dirección das distintas administracións foron unha vez máis as principais demandas que se recolleron na Declaración Institucional Conxunta a que daba lectura, neste caso, a Edil Tania Pardo e tamén a concelleira Carmela Franco, e que tamén incluíu un minuto de silencio polas vítimas.
Por iso que desde o Concello das Pontes asumimos a nosa responsabilidade de promover a igualdade e erradicar todas as formas de violencia que se exercen contra as mulleres, con independencia da súa orixe, etnia, credo, idade, orientación sexual ou diversidade funcional. Resulta fundamental coordinar todos os recursos dirixidos a sensibilizar a toda a sociedade na loita e prevención da violencia de xénero. As entidades locais debemos ser as principais axentes na loita contra a violencia pola nosa proximidade á cidadanía, promovendo unha sociedade que non permita, xustifique ou banalice as agresións e as conductas discriminatorias cara ás mulleres. Só unha sociedade na que as mulleres non sufran violencia por ser mulleres pode ser considerada libre. A SEMADE tamén se contou neste acto público co alumnado e corpo docente do Colexio de Santa María, que saía á rúa en manifestación por este 25N para demandar que se poña punto final xa á violencia contra a muller. A estudantes e mestres tamén se sumaba o mesmo martes o colectivo feminista das Pontes. A asociación escollía a noite do martes para lembrar a todas as mulleres vítimas da violencia de xénero nunha convocatoria que tivo a Praza do Hospital como escenario. Ali, como xa a tradición, recordouse as vítimas da violencia machista cos seus nomes e historias e pendurando unha fita morada por cada unha. A SEMADE, unha das integrantes do colectivo feminista, daba lectura a un manifesto redactado este ano pola Marcha Mundial das Mulleres, en o que poñen o foco na violencia institucional e das administracións, que a seu xuízo non cumpre coa súa función de protexer as mulleres e axudar a erradicar os feminicidios. A violencia institucional ocorre cando as administracións non cumpren coas súas funcións, negan información, impiden o acceso aos nosos dereitos ou actúan con abuso de poder. Isto ten consecuencias directas sobre as vidas das mulleres e pon en risco tanto a súa integridade individual como colectiva. A marxe destas dúas iniciativas, a Concellería de Benestar Social tamén seguiu estes días co seu programa Nunhas fagas invisibles a fina mirada, adicado á concienciación da cidadanía en prol da erradicación da violencia machista. Así, o mércores, o programa Relendo a Vida contaba coa visita de Tania Pardo e a directora do CIM Macarrego, que abordaron coas participantes neste obradoiro as actividades municipais que se están a realizar en prol da eliminación da violencia contra a muller. A SEMADE tamén as presentes foron protagonistas dun interesante debate no que se analizou esta problemática agora e tamén como era a situación que se vivía cando elas eran unhas mozas e a violencia na parella chegaba a ser ata aceptable. Tamén estes días non as fagas invisibles a fina mirada regresaba aos centros educativos de secundaria da vila. Así tiñamos tanto no Castro Aduz como no Moncho Valcarce un punto violeta no que os estudantes dos dous centros puideron recibir información sobre recursos municipais dirixidos á prevención, detección e actuación de casos de violencia de xénero, cales son os principais tipos de violencia e que non só quedan na violencia física, e tamén reciben información sobre temas relacionados coa violencia de xénero como o consentimento, o porno ou os estereotipos sexistas. Tamén ata mañá poderemos visitar a mostra de fotografías e paneis que hai detrás da prostitución, un traballo da Rede Galega contra a Trata Sexual que se atopa nos corredores da Casa do Peso, e xa para o martes que ven teremos a charla Asociacionismo dende o bo trato e a igualdade, que arrincará ás 6 da tarde na Casa do Peso e que vai dirixida a todas as entidades veciñais da vila. E cambiamos de asunto porque hai uns días unhas obras nun transformador aquí mesmo na rúa Ramón Cabanillas deixaba sen luz a moitos veciños e veciñas do centro urbano e tamén as dependencias do Concello das Pontes. Ante esta situación e todos os prexuizos que isto supoñía, o Concello vai habilitar, neste caso, unha oficina para interpoñer as reclamacións necesarias. O Concello das Pontes quere evitar que se reproduzan os continuos cortes de luz no centro urbano como os que se registraron o pasado día 18 debido aos traballos no transformador eléctrico co que Naturgy conta na rúa Ramón Cabanillas. Tal e como veñen de anunciar dende a administración local, vanse tomar medidas para evitar que a veciñanza e tamén os sectores comercial e hostaleiro se vexan novamente afectados por este tipo de obras e que deixaron sen suministro varias das rúas do centro urbano durante toda a mañá e, por ende, a propia Casa do Concello, o Colexio de Santa María ou as oficinas municipais da Casa do Peso. Así, o Goberno Municipal vai exixir á distribuidora Unión Fenosa a reposición inmediata do servizo e a adopción de todas as medidas necesarias para garantir a estabilidade do suministro durante calquer proceso de reparación das infraestructuras eléctricas. A situación, segundo apuntan dende o Executivo local, xerou graves prexuizos á veciñanza, aos comercios e ás propias dependencias municipais, polo que o Concello considera inxustificable a demora no restablecemento do servizo e reclama á empresa eléctrica que actúe con máxima urxencia e dilixencia ante posibles novos traballos desta índole para que deste xeito a veciñanza e o sector comercial e hostaleiro da zona se vexan o menos afectados posible.
Nesta mesma liña, e para xestionar calquer tipo de reclamación por parte dos establecementos ou veciños, vais habilitar un servizo específico de atención e que tramitará reclamacións dos afectados e afectadas polos posibles danos, perdas económicas e inconvenientes ocasionados. Unhas reclamacións as que tamén se vai sumar o Concello para defender os dereitos e protexer os intereses do municipio e da veciñanza afectada. E máis cousas, porque o Nadal xa está aí, á volta da esquina. E como sempre, no Departamento Municipal de Benestar Social e o Centro de Información á Muller van editar unha nova convocatoria dos campamentos urbanos de Nadal. Unhas actividades que se van desenvolver no Colexio da Magdalena ao longo deses días non festivos nos que os pequenos e pequenas xa non teñen escola. O Nadal está xa a petar na porta e, como sempre, hai familias que teñen que comezar a facer plans e encaixar a xenda laboral co cuidado dos seus pequenos e pequenas durante estas festas nas que non van ter obrigas escolares. Para axudar nestas tarefas de conciliación van regresar os xa tan necesarios campamentos urbanos municipais de Nadal, unha actividade organizada dende a Concellería de Benestar Social mediante o Centro de Información á Muller e que estará dirixida a crianzas de entre 3 e 11 anos de idade. A actividade vai se desenvolver os días 22, 23, 26, 29 e 30 de decembro e xa en xaneiro os días 2, 5 e 7, en horario de 9 a 2 da tarde, nas instalacións do Colexio da Magdalena e habilitaránse un total de 30 prazas que se van a asignar cun sistema de baremación no caso de que a demanda de prazas supera as vacantes ofertadas. O prezo por campista é de 40 euros, aínda que as familias numerosas e as persoas vulnerables van contar cun desconto do 50%. As bases do programa xa están publicadas, ao igual que o listado da documentación a presentar e o correspondente formulario na web aspontes.org. O prazo de inscripción está aberto ata o día 10 de decembro e vai ser necesario ou achegarse ao rexistro municipal para facer entrega da documentación exixida ou empregar a sede electrónica para cumprir con este trámite. E máis asuntos, porque este curso os centros educativos de infantil e de primaria de Nosa Vila estreaban as pequeparadas. O obxectivo, que os pais e nais teñan un lugar onde estacionar os seus vehículos durante un tempo limitado para poder deixar e recoller os seus pequenos. Os centros educativos da Madalena, Santa María de Fraga estrearon este curso as pequeparadas, unha sinalización vertical colocada polo Concello a beiro da área de seguridade coa fin de promover zonas seguras para os escolares ás horas de entrada e saída dos centros educativos e evitar os habituais atascos nestas zonas. Así, dende hai unhas semanas, nos arredores de cada centro instalouse un panel que indica a velocidade máxima do vial en cuestión, ademais da presencia de menores ao tratarse dunha zona escolar, e un distintivo de aparcadoiro que habilita un espazo fronte ao colexio en cuestión, no que durante uns minutos os pais e nais poden deixar o seu vehículo. Deste xeito non hai necesidade de buscar un estacionamento sen tempo limitado, xa que abonda con parar, deixar o recoller ao pequeno e retomar a marcha, en tempo exprés, o que dá lugar a unha rápida rotación do tráfico. Un espazo que fora dos horarios habituais de entrada e saída dos centros escolares non é apto para o estacionamento de vehículos, polo que pode conlevar sancións para aqueles condutores que non respeten a norma. E máis cousas, porque o venres da vindeira semana, destas horas, o Concello das Pontes xa vai estar iluminado da man do Nadal. Xa temos horario e localización para ese primeiro acto das festas de Nadal municipais. Vai ter lugar, neste caso, diante da Casa do Concello dende as 8. O vindeiro venres destas horas, As Pontes xa estará inmersa no Nadal e que o 5 de decembro foi ata escollida polo Departamento de Cultura para celebrar o acto de acendido das luces que durante todo un mes iluminarán as diferentes rúas e barrios da vila e as parroquias con motivo das festas máis máxicas do ano. Prazas, rúas, farolas, rotondas, ateigaranse de figuras, arcadas, elementos decorativos dos que veciños e veciñas poderemos desfrutar ata o 7 de xaneiro. En zonas como Espiñaredo ou Goente xa se colocaron as primeiras arcadas municipais, o que se sumou a eliminación das árbores dos xardíns do Campo da Feira ou da contorna do Colexio de Santa María. A semade na Praza do Hospital, os operarios de obra xa instalaron o gran agasallo de luces, o que se suma a decoración exterior do lobby ou a parella de renos afincados a carón da Praza Uxíono Boneira. A isto vaise sumar nos vindeiros días a iluminación específica para estas datas e da que se vai encargar Creaciones Luminosas, a adxudicataria do contrato deste ano. A empresa pontevedresa colocará 127 arcos de Nadal e 145 adornos nas farolas das rúas do centro urbano e tamén dos arredores. A semana está previsto que se instalen novos elementos singulares nas prazas do Carme, Hospital e América e nos xardíns municipais, onde se habilitarán figuras decorativas en 3 dimensións para desfrute de veciños e visitantes e incluso un fotocall. Con
Con respecto a todo ascendido, está programado, como dicíamos, para o venres 5 ás 8 do serán diante da Casa do Concello, sempre que a climatoloxía non obriga a cambiar os plans iniciais. O alcalde Valentín González Formoso vai ser o encargado de premer o botón de ascendido de todos estes novos elementos lumínicos e dos que poderemos desfrutar en horario de 6:30 da tarde a 12:30 da madrugada, agás os días 24, 25 e 31 de decembro e o 1 e 5 de xaneiro, datas nas que esta iluminación se vai estender ata as 5 da madrugada. Tras deste acto clásico, tocará chegarse ata o Auditorio Municipal a Lobi cun concerto que vai ser de seguro todo un atractivo para o público máis novo, porque ali teremos a actuación de Uxía Lambona e a banda Molona dende as 8:30 co seu último espectáculo Eicar Barlleira. As localidades poranse a venda nos vindeiros días na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén se poderán adquirir o mesmo día 5 na billeteira do Alobi. Pasamos páxina, toca falar de hostalería, porque precisamente este sector está a registrar un importante crecemento no que vai de ano. Algo máis dunha decea de establecementos de todo tipo, dende cervexerías ata restaurantes, abriron as súas portas ao longo destes últimos 12 meses. O sector hostaleiro nas Pontes está a vivir unha época do máis doce. É que durante este 2025 a nosa vila vai sumar unha decea de novos locais de todo tipo. Algúns deles xa estaban activos, pero contan con nova xerencia, e outros volverán a abrir as súas portas con aires renovados e unha oferta novidosa que de seguro será un aliciente para a veciñanza e visitantes. A apertura máis recente chegaba a pasada semana, da man de La Tremenda, un novo restaurante dirixido por Borja Pena e Sandra Bajón que amplía deste xeito a súa presenza no sector, sumando este restaurante a súa actividade á fronte de la taberna de Pancho. A eles sumarás esta fin de semana a Lardendesa, que volve a reabrir, neste caso con Manuel Tojeiro e Luis Alberto González á fronte, e cunha oferta na que van a incluir dende gastronomía para toda a familia a espazos de ocio ou para a celebración de eventos. E próximamente tamén subirá a persiana a cervexería La Capilla, co ferrolán Carlos Regosa na xerencia. De cara a 2026, na vila está previsto que se inaugure o restaurante Tralaponte de Sergio Fresco, unha mestura de cervexería, vinoteca, restaurante de vanguarda, no que se vai apostar polo produto de proximidade. Estes 3 novos locais vanse sumar a negocios xa en marcha, pero que nestes últimos meses cambiaron de dirección. Exemplos como o Jardín, o Xantar, o Safari, o Bar Daniel, a Artesana Mari, o Rincón que tomaba o relevo das basas do Suso e o Pub Tirizó, anteriormente la Toñi, dan conta de que o sector da hostalería na nosa vila funciona e que pode ser unha moi boa alternativa do autoemprego. Asemade, tamén antigos locais que pechaban as súas portas ante a falla de relevo xeracional volveron á vida nestas últimas semanas. Todo un clásico como Carboeiro volve ser un reclamo para veciños do Barreiro ou da Fraga. O mítico Rodas, coas súas tapas de sempre, está a recuperar esa zona de antano. Na avenida de Vilalba contamos co Recuncho, novo nome faciana para o que era o Champlin, e a cafeteiría Baobab na avenida Montecaxado agora chámase Tambou, e é o lugar de reunión de pais e nais que levan os seus pequenos á escola e tamén daqueles veciños que acuden a facer a compra. Se nos imos ata a Rúa Piñeiral, o antigo Pazos volve a recibir clientes, neste caso co nome de Casa Vila, e cunha oferta moi diferente, xa que ademais do menú do día, a súa xerencia vai apostar por pratos peruanos coa fin de chegar esta gastronomía ás persoas que se animen a desfrutar das súas creacións. E seguimos en clave internacional. Non nos podemos esquecer do Turkish Donish Kebab e o Istanbul Kebab, dúas propostas ubicadas en 2 espazos de restauración míticos das Pontes, como a Antiga Lareira e o Mesón de Pepe, e que están a ser do máis concorridas polos xeareiros e xeareiras da gastronomía turca. Dende a Concellería de Hostalería celebraban estes datos que, segundo apuntan, son a confirmación do bo estado dun sector chave para a economía local e para a xeración de emprego. Elena López daba conta de que a boa marcha do sector tamén redunda no comercio e proximidade e favorece a vida social e os servizos en todos os barrios. A Edil puxo en valor o papel fundamental dun servizo como o IPEC e que asesora e acompaña estes emprendedores e emprendedoras, axudándollles e titorizando o proceso administrativo para a posta en marcha destes negocios. Ademais, a Edil quixo recalcar o respaldo da administración local a estes emprendedores e emprendedoras mediante as axudas ás Pontes Emprende, que desde o 2015 tamén están a servir para poñer en marcha novos proxectos empresariais de todo tipo na vila, con axudas ao alugueiro ou para a inversión inicial que supón o abrir un negocio propio. Seguimos a falar de hostelería, de creacións, neste caso gastronómicas, porque mañá mesmo vaise disputar a final dos 2 concursos de receitas Terra de Cogomelos, o concurso dedicado a receitas doces salgadas para profesionais e tamén de receitas doces e salgadas para público en xeral. A Choupana volverá a coller a final deste certame que arrancará ás 10 da mañá. As Pontes Terra de Cogomelos pechará mañá a súa 5ª edición e fará o co mellor dos sabores de boca da man da entrega de premios dos 2 certames de receitas doces e salgadas con cogomelos para profesionais e afeccionados ao mundo da cociña.
O local social da Choupana acollerá a final destes dos concursos dende as 10, xa que este será o escenario no que os responsables das recitas finalistas deberán preparar a súa proposta para que un xurado profesional a avalíe e escolla as mellores propostas doces e salgadas desta edición entre as 10 finalistas. Así as cousas, na final profesional de pratos salgados competirán Fabián Rondón, Cristian Ribeiro, Hugo Pereira e un pontés, Ismael Esteban. Xa na categoría de doces, as persoas finalistas foron Rafael Rivas, Mateo Lema e Brais Llano. Na final amador de pratos salgados participarán os naoneses Luis Romero e Fátima Filgueira e o xermadino Alejandro Calvo. E nos pratos doces, as persoas finalistas serán dúas pontesas que repiten tamén, Mónica Gómez e Carmen Martínez. O xurado avalerá a originalidade, a presentación, as técnicas empregadas, o protagonismo dos cogomelos nas receitas, o arume e o sabor, e incluso a cidadanía poderá disfrutar tamén desta final que vai ser de entrada libre. Tamén esta semana estivemos compartindo tempo cos alumnos e alumnas terceiro de secundaria do Instituto Moncho Valcarce. Eles están a ser os protagonistas das sesións do programa JAM, un sistema de intervención primaria para evitar o suicidio entre as xeracións máis novas. O Instituto Moncho Valcarce está a participar este curso no programa JAM, unha iniciativa de prevención primaria ideada polo Instituto Sueco Karolinska con diferentes liñas de actuación para prever e actuar fronte ás condutas suicidas infanto-xuvenís e diferentes problemas de saúde mental. Así co alumnado de terceiro de secundaria como protagonista e con dinámicas como xogos de rol ou debates, os estudantes teñen a voz e opinan sobre situacións difíciles da vida cotiá. Serán un total de 5 sesións ao longo do curso que permitirán aos rapaces e rapazas participantes reflexionar sobre como se sinten, cales poden ser as solucións e como poden afrontar os retos da vida ou os problemas de saúde mental. Psicólogos, traballadores sociais ou orientadores escolares van ser os encargados de dirixir estas sesións e que xa pasada semana botaban a andar no Centro Pontés. El programa JAM es un programa sueco del Instituto Karolinska que la Xunta de Galicia trajo por primera vez, es la primera comunidad que lo trae de todo el Estado, a Galicia en el curso 2023-24. Este sería, por tanto, el tercer año de implantación y este es el primer año que se incorpora al programa JAM este centro de las Pontes de García Rodríguez, el IES Moncho Valcarce. El programa no solo va más allá de la mera prevención de suicidio en el colectivo más vulnerable, ¿no?, ahora, que son los adolescentes, sino que también aborda temas de salud mental. Y se diferencia de otros programas en que nosotros no venimos simplemente a decirles lo que tienen que hacer o hacerles ningún tipo de prescripción, sino que ellos mismos construyen el programa. Ellos participan, nos trasladan sus experiencias, sus preocupaciones y les escuchamos. También tiene una parte teórica donde también matizamos algunos conceptos que puedan tener que no sean del todo correctos, porque es una generación, esta generación que tiene mucho acceso a la información y tener conocimientos sobre salud mental tienen muchísimos. Lo que pasa es que lo que queremos es que cómo aplican estos conocimientos a su día a día, cómo se relacionan entre ellos, aprender a que sepan cómo se sienten para identificar sus propias emociones, a detectar cuando alguien o ellos mismos necesitan ayuda. Y una parte muy importante del JAM es el pedir ayuda, el saber pedir ayuda cuando la necesitan para ellos mismos y mismas o para un amigo o amiga de su edad que lo esté pasando mal. JAM o que busca non é unha solución única que sirva para todo o mundo e para todo tipo de problemas. O seu obxectivo é considerar como se senten os rapaces e rapazas, cales son as posibles razóns da súa actitude ou pensamentos e que tipo de apoio poden precisar en cada caso, xa que tamén se vai traballar con información sobre como pedir axuda ou que recursos a nivel local están a dispor neste senso. Sobre todo o que se prevé é chegar no curso 25-26 a máis de 12.000 estudantes en toda Galicia. Este programa está enfocado actualmente a terceiro da ESO, o que se busca tamén no curso 27-28 é chegar a todos os centros de toda Galicia, a todos os grupos de terceiro da ESO. Este programa está financiado polo Fondo Social Europeo e é unha metodoloxía bastante innovadora e moi dinámica por parte dos suecos, do Instituto Karolinska, que o que busca sobre todo é que, en vez de estarnos explicándolles aos rapaces o que teñen que facer e como previr o suicidio, pois que nos digan eles o que saben, porque ao final é o máis importante. Vese moito que é unha xeración que non se ten moi en conta a súa opinión, que de feito xa eles mesmos din que non se lles escoita, e o que buscan un pouco eso, de ter un espacio onde poidan expresar as súas inquedanzas e
e o que necesitan, que ao final quen é mellor que eles para decirnos o que lles fai falta. Ya chegar a este curso 12.000 estudantes de toda Galicia e 173 institutos das 4 provincias galegas da man da Consellería de Sanidade e conta coa financiación do Fondo Social Europeo. E de formación para os máis novos, a formación xa para o público de máis idade, neste caso a que nos chega mañá dende Coempo, que van a organizar no Lar de Endesa un novo seminario motivacional. Ás veces non son unha boa idea sinónimo de éxito. Tamén fai falla que a persoa que se decide a emprender e a poñer en marcha un negocio conte coas ferramentas emocionais precisas coas que prosperar e levar a bo porto o seu proxecto. Tamén aqueles que levan xa anos sacando adiante a súa iniciativa empresarial, de cando en cando precisan novos recursos e dinámicas que lles permitan seguir adiante e continuar no camiño do éxito empresarial. Dende a Asociación de Hostaleiros e Comerciantes Coempo saben ben o complicado que é o día a día de pequenos e medianos empresarios, polo que apostan sempre que posible por actividades formativas dirixidas a dar a coñecer os trucos e ferramentas máis útiles para que o negocio logre prosperar. De feito, para mañá mesmo están organizando un seminario motivacional para socios e socias da entidade e que vai impartir un dos conferenciantes máis prestixiosos do país, Luis Galindo. O consultor, que conta cunha dilatada experiencia con empresas como Repsol, Telefónica ou Mercedes, ofrecerá unha sesión na que vai abordar dende o entusiasmo ata a automotivación ou a necesidade do compromiso e da busca da excelencia para lograr o éxito dun proxecto. A sesión vai arrincar ás 3:30 da tarde no Lar de Endesa e tamén incluirá o seu remate un cóctel para as persoas participantes. Iso sí, o prazo de inscripción xa está pechado. Deixamos Coempo, pero agora falamos da Federación Galega de Razas Autóctonas de Galicia Boaga, que neste caso volvía a escoller as Pontes como centro dunha nova xornada formativa. Así, o pasado mércores, no Centro de Interpretación da Mina de Endesa, desenvolvíase unha xornada dedicada a dar a coñecer os beneficios das explotacións gandeiras ecolóxicas. A Federación de Razas Autóctonas de Galicia Boaga volvía a apostar por As Pontes como sede dun novo encontro informativo para os seus socios e socias. Neste caso, o Centro de Interpretación da Mina acolleu o mércores unha xornada sobre o futuro das producións ecolóxicas de carne de vacún e da que falou un gran coñecedor do tema, Xan Pouliquen, da empresa Xestión Agrogandeira e Natureza, adicada ao asesoramento da produción ecolóxica e xestión técnico-económica nas explotacións leiteiras e cárnicas. Pouliquen deu conta dos beneficios dun modelo de produción agraria ecolóxicamente sustentable e económicamente viable, cunha importante reducción non só de custos, senón tamén do impacto ambiental das explotacións, e que suma un beneficio máis, a creación de novos empregos no medio rural. E que os 20 anos de traballo neste eido de xestión agrogandeira e natureza avalan o seu bo facer, do que deron boa conta ante preto dunha trintena de participantes, entre os que tamén estivo Adil Elena López. O experto apuntou a necesidade de realizar un estudo individualizado de cada explotación coa fin de adaptar o método de traballo ás circunstancias específicas de cada unha e tamén ás metas produtivas que se queren alcanzar. É que nesta convocatoria o obxectivo pasaba por reflexionar sobre o que fai cada gandeiro e a partir de aí ofrecer alternativas e ideas que xa nas súas casas cada participante analizará co obxectivo de lograr producións mellores e máis rendibles. Tras a primeira parte teórica tocaba pasar a unha parte máis práctica con visita incluída a unha explotación ecolóxica da zona en a que os participantes puideron ver como é o seu día a día e que técnicas, ferramentas ou ideas poden ser aplicables ao seu caso concreto. Con esta xa son dúas as xornadas formativas que Boaga realiza na nosa vila, o que acredita o bo escenario e interese que se rexistran as Pontes polo sector primario e polo respaldo e impulso do rural como parte da economía local. En estes momentos, Santa Icía está a vivir os seus últimos momentos. Hai moita xente que está xa a desfrutar no auditorio municipal a lobi dese concerto da Galicia Small Band co que se pecha, neste caso, a programación de Santa Icía 2025. Iso sí, na nosa seguinte información repasamos o que daban de sí os últimos concertos destes últimos días. Santa Icía estáse a despedir nestes momentos ata o vindeiro ano. Co derradeiro concerto que agora está a protagonizar a Galicia Small Band sobre o escenario da Lobi, toca dicir de ano que ven a unha dúcia de concertos e festivais de todo tipo e que foron protagonistas durante estas 2 semanas da programación cultural municipal. Iso sí, nestes días atrás tivemos unha axenda do máis concorrida, con dobre festival a pasada fin de semana e coa tradicional ofrenda aos músicos de Ribadeume. Comezamos repaso da man do concerto que protagonizaban o pasado venres a Rondalla Vila das Pontes e a agrupación coral Endesas Pontes. As dúas formacións que comparten a Xurxo Iglesias na dirección subíanse ao escenario da Casa do Peso cun concerto conxunto que inauguraba a Rondalla, da man de clásicos como La Viajera e Chamamí la Culpa ou a Rumboia.
Vai das guitarras e bandurrias ás voces da coral, neste caso con 8 pezas como Paloma Mensajera, O Afiador ou Solamente unha vez, en a que contaron coa compañía de José Manuel Campello ao piano. E xa o sábado tocaba dar paso á música tradicional galega porque sobre o escenario do Lobby tivemos a oportunidade de desfrutar das formacións Canabella, Os Freces da Galgueira e a Banda Municipal de Música Tradicional. Precisamente esta última foi a encargada de abrir o recital con Román Romero na dirección e un repertorio ategado de clásicos do máis coñecidos, como o Paso Dobre do Suso, a Rumba de Ribeira de Piquín ou a Barroca. Tras os sons das pandeiretas, percusionistas e gaiteiros e gaiteiras das escolas municipais, chegaba a máxia e diversión dos Feroces da Galgueira, que, como xa é habitual, montaron unha festa tradicional do máis animada con pezas como a Muiñeira de Riamonte, a Redonda con Queixo ou o Desafío. Pecharon a festa os integrantes de Canabella, unha formación con dobre cita esta fin de semana. Así o sábado se subían ao escenario da Lobby coa súa María Manuela, o hino galego ou a Alborada da Lanzada. Precisamente Canabella facía dobrete, porque o domingo foron os encargados de poñer a banda sonora a tradicional ofrenda floral aos músicos de Ribadeume.
Unha cita que arrincaba, como sempre, coa misa en honra a Santa Icía na propia capela da parroquia, en a que tamén participaron a Dil de Cultura Lona Tenreiro e o presidente da Asociación Ruada, José Castro. O seu remate e baixo a chuvia tocaba colocar o tradicional acio de flores no monumento aos músicos para pechar a xornada cuns petiscos no local social do barrio. E tamén hoxe temos que falar dunha nova cita cos xoves na Biblio. Onte mesmo tiñamos a ilustradora Alba Farto nas dependencias municipais para ofrecer a súa particular visión deses contos históricos de toda a vida nos que tan só hai princesas e cabaleiros. Todos e todas coñecemos de sobre historias de toda a vida como a Bela e a Besta, Carapuchiña Vermella, Os Tres Porquiños ou a Cinsenta. Historias nas que sempre unha damisela en apuros, fermosa pero algo tonta, é rescatada por un príncipe valente e rematan casando ou cun bico máxico. Pois ben, onte na Biblioteca Ribera Rouco quixeron darlle unha volta aos clásicos de toda a vida e deixar atrás esas crenzas que nos transmitían os irmáns Grimm ou Charles Perrault nas súas historias para dormir. Para iso convidaron a unha xa coñecida dos xoves na Biblio, Alba Farto. A ilustradora trouxo consigo o seu último proxecto, Cambiar o conto, un obradoiro no que esas historias de sempre, clásicas, foron obxecto de algún que outro cambio, sobre todo deses roles e estereotipos de xénero das lendas de toda a vida e que aínda hoxe seguen pasando de xeración en xeración. Un nutrido grupo de pequenos e pequenas maiores de 5 anos sumáronse a este taller que volvía a ter a biblioteca como escenario, en o que foron dando vida a novas historias pero con bellos conceptos. Neste caso, elas son as heroínas que non precisan dun príncipe que as salve e moito menos da violencia das espadas para resolver un conflito. Tras desta visita, toca agardar aos xoves da vindeira semana para coñecer as novas propostas que traerá consigo xa en decembro este atractivo e máis que popular programa de fomento da lectura entre o público de menoridade, e onde Nadal e as festas que están xa a volta da esquina van ser as grandes protagonistas. E imos agora con cine, con dúas novas propostas que chegan a Casa do Peso esta fin de semana, como sempre, para públicos de todas as idades, con dúas sesións para os máis pequenos, ás 5 da tarde, mañá e domingo, e tamén con propostas para o público adulto. Un drama ambientado na Guerra Civil Española e un filme de animación cos míticos Tom e Jerry son os protagonistas da axenda cinematográfica que esta fin de semana chega a Casa do Peso. Así, para o público adulto, teremos a última obra de Miguel Ángel Delgado. Trátase de San Simón, unha historia que mestura documental e ficción estreada o pasado mes de outubro e que recolle precisamente o que acontecía no centro penitenciario que se levantou na illa de San Simón en Vigo ata 1943 e onde se confinaban a republicanos e a todos aqueles contrarios ás ideas franquistas.
que quitaban as familias e guardaban nun almacén en Pontevedra. Fascistas. Flaco Estévez, Alexandre Bouzó ou Ana Fontenla son algúns dos protagonistas desta proposta que poderemos desfrutar mañá ás 7:30 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. Na mentras, para o público infantil temos un rexistro totalmente oposto, porque chegan á Casa do Peso, a parella do rato e do gato máis populares de todos os tempos, Tom e Jerry. Nesta ocasión, os protagonistas viaxan no tempo ata unha cidade dourada inspirada na antiga China, chea de maxia, guerreiros e criaturas sorprendentes e que deberán buscar o xeito de regresar á súa época. ¿Esperábamos? Tienen la brújula, tienen que ser ellos. Vamos, te daremos un paseo por la ciudad dorada. Pero una cosa, ¿por qué no dice ni mu? ¿Nos estará poniendo a prueba? Es licor con hierba gatera. ¡Vamos, bebe! Sé que la brújula está aquí. ¡Súbditos míos, desplegaos! ¡Entregadme la brújula y os perdonaré la vida! ¡Por fin el día ha llegado! Otro que perdemos en la trampa. Tom e Jerry Aventura en el Tiempo proxectarase mañá ás 5 da tarde en sesión neurodiversa e xa o domingo á mesma hora, pero en condicións habituais. Como sempre, as localidades para calquera destas proxeccións xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada pase. En estes últimos días tamén tivemos tempo de compartir historias e actividades coa Asociación de Veciños e de Mulleres do Rural de Pontoibo. Organizaban unha nova edición do seu magosto e da súa festa da Esfolla. Neste caso cun xantar tradicional e con tamén outra tradición, ese concurso de esfolla de millo, onde houbo gañadores e gañadoras para todos os gustos. A Asociación de Mulleres Rurais e Veciños e Veciñas de Pontoibo quixo render homenaxe un ano máis ao outono. Dai a celebración o pasado sábado dunha nova convocatoria da súa festa das follas do millo e do seu tradicional magosto. Edición número 11 xa desta cita que serviu para reunir ao redor dun bo xantar a veciños e veciñas do barrio, ademais de visitantes e para desfrutar dunha das labores máis tradicionais dos nosos antergos, como é as follas do miño. Dúcias de veciños e veciñas participaron nesta convocatoria que tivo como escenario o local social do barrio e que se abría cun xantar popular, tralo que se celebrou o concurso de esfolla de millo, onde por equipos tocaba limpar as espigas o máis axiña posible para facerse co primeiro premio en forma de produtos gastronómicos locais. A semana dun ano máis, a organización optaba por agochar unha espiga raíña para aquel participante que tivese a sorte de atopala. Iso sí, o de menos foi o nome do gañador, e que o importante era pasalo ben e desfrutar da boa compañía de veciños e veciñas e, por suposto, dun bo menú e dun tardeo no que non faltou a música da man dos solistas Marisol e Ángel. Ay, Angelito, ahí. Tómatelo en serio. Tómatelo en serio. ¿De dónde has sacado ese equipo? ¿De dónde tu estilo ha de caminar? ¿De dónde, chiquilla? ¿De dónde? ¿De dónde vienes? ¿Y a dónde vas? ¡Olé! Gracias, muy amable. E agora falamos dunha cita deportiva que chega ás Pontes o día 7 de decembro ao Circuito Municipal de Velocidade, porque o Automóvil Club As Pontes ACAP volve a organizar nova proba do seu Máster Vila das Pontes, unha competición que neste caso vai arrancar ás 9 da mañá e que vai ser do máis trepidante. Xa podemos ir anotando na nosa xenda unha nova cita coa velocidade e a pericia volante, que a vindeira semana o Automóvil Club As Pontes ACAP vai celebrar a terceira edición do Máster Vila das Pontes. A proba que se vai desenvolver o día 7 no Circuito Municipal de Cars aínda non conta con lista oficial de inscritos, pero agárdase manter o nivel e cifras de convocatorias anteriores con máis dunha trintena de vehículos. O prazo de inscripción aínda se vai manter aberto ata o luns que ven, aínda que xa podemos confirmar, neste caso, o calendario que nos agarda para o día da proba. Así,
das 8 da mañá abriránse as portas do circuito de velocidade para os participantes e dende as 9 será o público que teña acceso. A mesma hora arrancarán os primeiros adestramentos da xornada e ao seu remate darán comezo as mangas clasificatorias que cada participante vai realizar de xeito individual. Dai sairán os distintos tempos cos que se van confeccionar as eliminatorias da tarde, competindo o mellor tempo contra o último, o segundo mellor crono contra o penúltimo e así sucesivamente. Nestas eliminatorias tomarán parte 2 vehículos ao tempo, saindo de diferentes puntos do circuito nunha modalidade que se coñece como carreira de campións, e onde pasará a seguinte rolda aquel piloto que realizase o percorrido en menos tempo. A entrada esta proba vai ser totalmente libre para toda aquela persoa que desexe chegarse polas instalacións municipais e desfrutar desta cita, coa que se pon un punto final ata o que ven a competición federada en terras pontesas. Pois agora sí, toca despedirse, como sempre agradecéndolles a súa confianza nesta casa para manterse o día do que acontece na nosa vila, e lembrándoles que todos os días de luns a venres a 1:30 da tarde continúan os informativos na Radio Municipal, en Radio Home, que tamén as últimas novas se poden consultar na web aspuntes.org e nas redes sociais do Concello das Pontes, e que nos volvemos o vindeiro venres, no media da noite, aquí en As Pontes hoxe, na televisión local. Teña moi boa semana.